proseguir no reforzamento do compromiso que adquirimos coas familias sin recursos económicos. Oxe, adotamos unha nova medida que evitará os cortes de suministro eléctrico por impago de, os, de, deste suministro ás familias galegas máis vulnerables. En base a esta decisión, cando unha familia se identifique como vulnerable e en risco de sufrir un corte no suministro eléctrico, como consecuencia do impago de unha factura eléctrica, se activa un protocolo de emerxencia. A tal efecto, a población diana que pode acollerse a este novo servizo é aproximadamente 40.000-42.000 galegos que supón unha derivación na intervención inmediata e a compañía suministradora notificará a Xunta de Galicia antes do corte de suministro e a Xunta de Galicia fará frente ao importe de dúas mensualidades. Isto é dentro das políticas que seguimos incentivando no ámbito e no compromiso das familias que todavía están afectadas pola crise económica.